A acción transcorre nun instituto dos anos 70, con alumnos como vos, cos seus problemas, os seus soños, as súas perexas. E tamén aparecen profesoras normais. Normais, non sei. Podedes comprobalo. Ben, vale, cando saes de colexio todo é moi diferente. Pero vai bastante ben. Parece estupendo. Espero que ademais do tempo que precises para os teus estudos tengas algún tempo libre, porque necesitamos a túa colaboración. Donde que recibí na súa chamada, estou desexando saber de que se trata. Trátase nin máis ni menos de que dirixas o grupo de teatro do instituto. Ninguén mellor que a ti, un antigo alumno que sempre amosou tanto interese polo teatro. Bueno, non sei que dicir, mas sinto non poder aceptar. Non teño experiencia nunha actividade deste tipo. Sinto, señor Iquerene. Adeus. Miguel. Miguel, porfa. Porfa, Miguel. Que teria que facer? Tranquilo, tranquilo. Comprendo que de primeiras a idea parece un pouco difícil, pero coñézote e sei que o que che propoño está ao teu alcance. A meu alcance dirixir e montar un espectáculo? Esquece a palabra espectáculo, home. Trátase de dirixir unha forma de aprender. Aprender a ver o que é un traballo en grupo e responsabilizarse. Aprender a comprender un texto e interpretalo. Aprender a desinhibirse pasando ben. En definitiva, decatarse de que o instituto serve para algo máis que para obter un título. Sí, iso entendo perfectamente, mas o único que podo facer é tentalo. E por máis que o faga desta vez non poderá suspenderme. Deixote, teño clase. Agora van subir directamente os alumnos a falar contigo. Sorte, Miguel, de graza. Nada. Ben, ata logo. Ata logo. Por que isto se me pasa a mí? Será porque o último curso neste instituto le vi con marcha? Estive tan activo no terreno das letras que por facer fixen a tarde. En fin, sempre sentí a atracción polo divertido. E isto admito que mesmo me fai ilusión. Ademais, a este tipo de actividades apúntase moi pouca xente. Así que non poderá ser moi complicado. Xa veñen. Son tres. Hola. Este como que nos vai dirixir? Sí, non pode haber outro igual. Pasa a sentar. Chamo a Miguel, que son un antigo alumno deste centro. Colle nada. Chamo a Miguel, como se dicen, son un antigo alumno deste centro. Estupendo, cando empezamos? Eu, os blues, teño solfeo.
hecho. Os martes, inglés, francés, italiano, alemán. Os mércores, artes marciais e malabarismos. E os venres, como yoga. Non podería ser os xoves? Imposible. Oh. Eu os xoves non podo. Teño baloncesto, fútbol e tenis. Coido que ides ter que comenzar a seleccionar actividades. Se algo ten que quedar ben claro dende o principio é que traballo nun grupo de teatro que sí sin compromiso. Sí, eu o teatro non mo perdo. O fixen no clube e é alucinante. Ademais, o rapaz, guapísimo. Ven, cando empezamos? Pois tenemos que quedar canto antes para facernos pruebas e seleccionar textos. Hola, hai aquí no teatro? Sí, colled unha silla e sentade. Van non poñer roca en teatro tamén? Por favor, de ninguna maneira. Pois a mellor facelo ben, polo menos aprobar. Ah, que graciosa, e ti que? Bueno, cantos soles en total? Igual nos contado un máis. Non somos de terceiro, agora viramos os outros cursos. Ah, bueno, vale. De parte do editor de primeiro C, que se poden pasar xa para escutar o teatro. Sí, que pasen, que nos falta algún. Venga, chicos! Ben, para comenzar, a ver, tenemos que facer unha actividade para coñecernos. Que vos parece os bailes? Ben, pois iban a bailar Rasputín de Bonnier.
conozco durante un tempo. Cando Miguel me dixo que pensaran chamarte para dirixir xuntos o noso grupiño teatral, Sí, xa vin fora o grupiño. son bastantes, verdade? Mellor un número así podedes botar a obra que vos apeteza. Dicíache que cando Miguel me falou de chamarte, atopei a idea estupenda. Pois claro que é, muller. Ti sempre tiveches moita imaginación. E coa tua experiencia en teatro, A miña que? non estivestes uns meses nunha compañía de aficionados? Sí, pasando os libretos ao ordenador. Bah, hecho mesmo. Desenvolvíaste nese ambiente. Pois claro que sí, muller. Os dous tendes moita iniciativa. Estou convencida de que nos ides deixar coa boca aberta. De par en par, eu xa teño. Sei que tedes citado os rapaces para empezar hoxe mesmo. Ah, sí! Sí, din que sería mellor que os coñeceras canto antes. Claro, e para non poder negarme, destacordaste. Ben, non vos quero entreter máis, se precisades algo, non tendes máis que dicirmo. Ata logo e moita sorte, ou moita merda, como dicen. Non tes vergolla, con que pasamos un momentiño para saudar a señorita Irene. Ben sabías ti que con ela adiante non sería quen de dicir que non. Este encerro, pagas. Muller, ponte no meu sitio. Eu só, con ese orfeón, non sabía que facer. E por riba, casi todas son rapaces. Mira, se ao final nos vamos a divertir. Todos xeron unhas fotocopias de unha obra de Fernando Fernán Gómez para que as lean e nos hagamos unha idea. A ver, pasade a vos tres. Ahora. ¿Qué tal? Paso tamén. Non, ti agarda cos demais. Primeiro practicaremos con elas. Ben, ides ler unhas liñas desta obra para ver que tal se vos dá. Veña, dice a Don Luis, Dona Dolores e Manoliña, veña. Empezade cando queirades. Hola. Veña, muller. Xa, claro. Hola Luis, anda Manoliña Dillo. Mais a Moliña. Hola Luis, anda Manoliña. Moito mellor. Pero mamá, así, de súpeto. E que gallas que van a agardar? Mamá tiene que chindir todo a artista. Será de cine mudo. Poderías ler un pouco máis alto? Que xa me afundei no sindicato de espectáculo. Eu da academia. Pecharon. Que a pecharon. Vaya. A ti Gustache iso? gustache iso? Sí, papá. Logo, que pasa? Non, nada, só que eu dicía que debía falalo antes contigo. Sí, iso sí. A ti parece mal. A mí, que me vai parecer? É un traballo. Claro, Imos estar aquí todo o día. Calma, tranquilo, home. Se falas lentamente, seguro que te sai un tirón. Veña. Claro, é un traballo. E non están os tempos para andar por aí tocando o nariz. A profesión de cómico é unha profesión como outra calquera. Sí, iso sí, Inestrosa, aquel amigo de teu pai, era un home moi tratable e era cómico. Como outra calquera. Ben, basta. Con isto é suficiente. Moitas grazas, xa vos iremos que días son os ensaios. Pero non é normal. Anda, se lle entende todo. Por que non falabas así antes? É que lendo non é vergoña. Pois, por curiosidade, por que te apuntaches a esto de teatro? Que quero dedicar a isto. A ser actor! No, a ser director. O que pasa é que, vendo por dentro, pensei que melloraría. É unha boa idea. Neste caso, se te parece ben, podes axudarnos cos decorados e todo iso. Por suposto. Ben, o dito, xa vos avisaremos. A vos. Un inicio estupendo. En fin, xa non ten remedio. O mellor será tomalo con filosofía. Pois claro que sí, muller. Xa sabía eu que podía contar contigo. Te vamos ao seguinte. De acordo. Pero debes un afeo de Ouqueira. Feito. A ver, por las tres, pasade. Hola, que tal? Como estades? Eu encantada da vida. Non sabedes o que me divirte todo isto. Xa sei que se trata de unha función para nenos, pero de todo isto podería salir algo serio, non? Ben, a todo isto, chame Marga. En realidad é Margarida, pero se me llama vulgar, non? Prefiro que me chamedes Marga. Meu pai di que o meu nome dará que falar. Sería divertido, non? Ah, por certo, meu pai é Imanol Berlanga Almodóvar. O que fai cine? Xusto, que vos parece? Parecemos a todos moi ben. Pero, que fadedes aí na porta? Veña, pasade, non se sades tímidos. Non somos tímidos. E que non nos deixamos de estar. Que parvada. Pasade de sentar. Coller, imos ver unhas líneas para probar as nosas voces e ver que tipo de personaxe vos vai mellor. Probar? Tedes que probar? Para que? É certo, non lle podería desdarse a vos. Non se xa desparvos, é cuestión dos minutos.
Mirad, estas fotocopias corresponden a un fragmento teatral onde interveñen 3 personaxes, de un cada un. Calo máis loco? A mí non me importa nada facer o máis loco. Filho de Manoliña, vaiche moi ben. Bueno, e vos dos sodes do Luis e dona Dolores Peña. Cando que irades? Hola. Hola, papá! Hola, Luis. Anda, Manoliña, dillo. Pero, mamá, así de súpeto? Un momento, Margarida. Perdón, Marga. Trátase de unha conversa familiar, moi simple. Trata así, como simple. Perdoa, home. Pero, mamá, así de súpeto. E que gañas con agardar? O da academia? Pechárona! Non poderías moverte un pouco menos, Riquiña? Vasme sacar un ollo. Filla, que susceptible. Perdoa. Polo de agora non fai falta que actúes. Con aceptar a vosa situación chega. Continúa ti, por favor. Xa a ti. Sí, xa a ti gustache iso? Encántame! Aquí non di iso. Marga, a ver, asusta o texto ou non remataremos nunca? Sí, é que este texto é pesadísimo, non? Poderíades ter elixido outra cousa para a obra. Esta xente na obra é moi normal, non? Que querías? A Divina Comedia para ti soiña? Comprende o que o seu temperamento valle mellor algo máis dramático, unha asesina ou algo así. Oh! Sois uns... estúpidos! Veña, veña. Non vos ides alcoholizar por unha broma sen mala intención. A ver, imos continuar. Ti, por exemplo, le dende... Ai, Sí. Bueno, a ti gustache iso? Sí, papá. Logo, que pasa? Non, nada, nada. Só que eu dicía que debía falar antes contigo. Sí, iso sí. A ti parece mal iso? A min que me vai parecer? É un traballo. Claro que un traballo. E non están os tempos como para andar aí a velas vir. A profesión de cómico é unha profesión como outra calquera. Sí, Inestrosa, aquel amigo do teu pai, era un home moi tratable e era cómico. Como outra calquera. De tacha de golfos, de lacazás, de borrachos, de xogadores... Pero isto que? Eu cando falo, levo media hora calada como unha morta. Para isto que dei despois da clase, vai unha proba. Escoita, escoita. Nin escoita nin nada. Por riba de que me facedes perder a tarde ter que aturar a estes dous. Aturar, e que nos tes que levar no colo? Aquí, os que te aturamos somos nós. Todo o día oíste falar da tua familia, que estamos certos da tua árbore xenalóxica. E ainda por arriba facer horas estas. A vos o que os pasa que estades verdes de envexa. Non me podedes nin ver porque sois uns pelagatos que non tendes onde caer mortos. Un momentiño. Aquí de insultos nada. Se tes algún problema cos teus compañeiros, este non é ningún lugar no momento para resolver. E vos, deixade de meter os cans na bolsa. Pero se xa o biches, é insoportable. Permitiríaseme dicir unha palabra nada máis? Di cara, non tendes nin idea de nada. É preciso pasar por isto para intervir nunha obra escolar máis aburrida con anuncio. É o colmo, non? Aí quedades, xa veredes cando saiba meu pai. Ah, e me vas a limpiar las mallas con la lengua, ¿vale? Pero se estivo que se nos trabar. Paciencia, o próximo día presentarase como se nada pasara. Menos mal, que ano que ven marcha para Suiza e para... No, gran hermano, era verdad. Seguro? Segurísimo, Sí, sí. mira que non lo contou su Vita nova vez. En fin, siento, porque a prova quedou incompleta. Se queredes, repetímola con un trabajo. Non fai falta. Vos estivestes moi ben e creo que estades desexando marchar. Estaba tanto dos avisos que o día de hora dos ensaios. De acordo? Abur. Adeu. En fin, retiro hoy. Non hacía nada. Pagas nunha fin de semana en Canarias. Quen dixo medo? O próximo premio de Lope de Vega é noso. Espera, guerra! Ten razón. Adiante. Adiante. Seguites. Dille que pase ese que non fai máis que preguntar cando lle toca. Non o vexo. Onde está o que leva unha hora sen moverse da porta? Voy a dar unha volta na moto. Va, é o mesmo, xa sabes. Dúas rapazas, un rapaz. Ben, veña. Ti. Hola. Hola, pensábamos que non nos tocaba nunca. Siento, estas cousas son un pouco pesadas. Además, como sodes tanto... E por eso mismo non podemos perder o tempo. Así que empecemos canto antes. Bueno, trátase de creades unhas cantas liñas para ver que tal se vos dá. Colledes os papéis, ti, toma. A ver, tienes o Luis e vos sodes Dona Dolores e Manoliña. É unha conversa cotiá. Non vos forcedes en absoluto. Ten que seres con naturalidade. Veña. Non me apetece nada volver a escutar o mesmo. Que continúe a deixar nosotros, se non te importa. Va, non pasa nada. A ver. Segue desde aquí. Que lea isto. Unha profesión como outra calquera chea de golfos, de lacazás, de borrachos, de xogadores, e supoño que de xente corrente, de pobres desgrazados como calquera outro. Ademais, a min gustaríame escribir obras de teatro, non te lembras?
Sí. Continúa, continúa. Sí, claro, sigue lendo, aquí. Vale, vale. E se as tivese escrito, teríanos que facer os cómicos, entón como vou querer que se metan as cómicas as fillas dos demais, pero non a miña, con que dereito? Pero Luis, se ninguén che di nada. Mira, aquí ninguén está a forza. Se queres liscar, lisca. Pero non será así para o favor de concentrarte. Bueno, cálmate. Se queres que lea, leo. Pois sí, quero. Entón declaro sos marido e muller. Penso que non é o mellor momento para facer goma. Estás facendo tarde. Se caes que lle quitas os cascos, é como un barco sen compás. Prefiro perder os pantalóns a que me quiten antena. O último día que quedou sen filas, digo febre. Vale, xa está ben. A ver, lee a última frase. Ai, tranquila. Xa podo marchar? ¡No! Pero Luis, se ninguén che di nada. Claro, por iso falo soamente. Ben, Manoliña, iso como se aprende, porque non vas ser María Guerrero así de súpeto, ou tires para lo de Celia Gama. Non, papá, se eu non sei cantar. Antes empezabase de victorias en solo, pero agora de comparsa por un euro, porque primeiro traballar de balde. Agora é máis fácil colocarse porque, como é verán, moitas compañías están fora. En Madrid casi non hai cómicos. A ti interesaste moito o teatro? No, E logo que faz aquí? é que estaba esperando a que un amigo me voltase a moto, que la pensei, era de que me voltase. Vaya chasco. Xa me extrañaba a min ver este aquí. E por que non dixestes nada? É nos que sabíamos. Eu pensaba que viñas a usar sobre a música de fondo ou algo así. Bueno, parece que nos abocamos, perdón. Podes marchar se queres. Abur. Abur. Vos tamén podemos marchar. Continuaremos outro día. Pois non foi unha proba moi longa, que digamos. Da igual eu rin como unha tola. Xa verás cando contemos mañá na clase. Apuntas ao teatro os 50 que faltan. Deixémolo por hoxe. Non me sinto con humor para continuar. Pareceme unha boa idea. Para ser o primeiro día xa tivemos a boca. Poderíamos montar dúas obras curtas. Curtas? Con 25 papéis cada unha? Mellor 4 obras de 12 papéis. Ou de 5. Ou 50 monólogos. En fin, penso que a mellor será empezar con exercicios de desinhibición e modulación de voz. Cousas moi dinámicas. Dinámico? Dinámico. Poderíamos probar cos bailes. Chamo de novo aos rapaces? Sí. Rapaces! Que dis? Summer days driven away to summer
Estou desfeita. Pasei as 20 semanas como una autoridad. Métodos Stanislavski, o teatro de Rey, técnica teatral de Wagner, sei todo empezadiño, pero gustame. Son fantástico. Todos os apuntamentos daquel curso de teatro que nos impartira que era sentido. E xa sabes que son únicos para expresar correctamente o que teñen que facer os demais. Se sabía eu que ti, tan práctico, farías iso. Segurísimo. Miguel, supone que se irá en serio? Non faremos máis probas. Por suposto, aquí todo moi serio. Collede sillas. Temos decidido empezar con o seu grupo e realizar os exercicios que os enseñan na técnica e os axuden a saber o que é o teatro. Bueno, A ver, tratas de expresar todo o que se nos ocorra utilizando dos instrumentos únicamente, o corpo e a voz. Logo volveremos aos textos. Apeteceme todo, estoy nervosísima. Esta rapaza fame perder o control. Fala sempre como se estiveses por su vida. bueno. Xa veredes o que sodes capaz. Pensad en alguna situación que se pueda representar. Pódese representar calquera situación. Por exemplo, que vas a como pode ser, por exemplo. Pois, por exemplo, vai calor, intentamos avanzar, pero non podemos. Afundimos na area. Seguimos intentando. Pero tío, saca o dedo do nariz. Cando viches un actor que estaba ya se mete o dedo no nariz? Que, pícame. A un actor nunca lle pica nada. E se lle pica, aguanta. Que profesión máis escrava. Mirad, imos facer o seguinte exercicio. Descalzos sobre a terra ou mirad, sentid a sensación do vosso corpo e pensade, estou sobre un planeta. Sinto sobre os peus e síntome dono del, máis seguro de min mesmo. Deixo-me enfrentar por este contacto de todo canto nel existe, continentes, mares e todos os seus habitantes, ata fundirme con el. Nunha soa cousa. Xa pasou. Cariño, a min se me non a lucidez. Bueno, quitáis esa mellor que esquezamos técnicas teatrales e os mamoestas. Pensemos en alguna situación que se poida representar máis concreta, máis cotidiana. Iso, algo cotidiano. Por exemplo, un ratón de parque. E eu camiñando polas rúas de Kamanzú, cando de repente sinto en miñas costas un ruido. Dous hindús altos, morenos, con barba... E iso é algo cotidiano. Algo cotidiano é... Algo co que estades familiarizados. Por exemplo... Pode ser? Sí, que pasa? Nada, que quería saber se non tocaba xa. Non podes esperar un pouco? E que mañá tengo a recuperación e convía estudar canto antes. É que citámosvos en pequenos grupos para enseñar con un pouco de orde. Pero esa é unha situación cotidiana. A ver, imaginad que quedastes para preparar un exame e poñedesvos a falar as vosas cousas. Vale, empezo eu. Filla, estou nerviosísima. Sí, Se me volve a espera, suspender a cosas. matemáticas, o meu pai, mátame. E con razón, no último exame tineches só un 3. E iso porque che pasei o segundo problema, que senón... Nada. Bueno, é que isto é unha leria. Para que quedou sobre integrais? Penso ser azafata de congresos. Levan sempre unha roupa tan ideal. Por certo, viste na roupa no Vale Zara? É unha pasada. Teñen uns pantalóns con rayas moradas e blancas que chegan ata aquí, un cinto, 7 petos, levan tirantes... Así como vos preparades un examen. Ainda que non o creas, é así. Non me estás A cuestión é teatralizar, non formar unha tertulia. Non poderíades actuar a partir da situación que marcamos? Sí, case mellor, porque cando vos poñedes neste plan é que non sei, parecedes atrasadas mentais ou algo. Oe, que outro día acompañei a marcar os zapatos e estiveches probando 2 horas e media. Así que agora non veñas intelectual. Ben, vale, venga. Tentalo de novo. Veña. A que hora é o exame? A que hora decides? Pois vai un diálogo, tía. Non me lembro, creo que ás 9. Non, ás 9 hai gimnasia, é a segunda. Ai, pois case non teremos tempo de repasar. A mí dame igual, porque eu nunca teño problema cos matemáticas. Dánseme divinamente. Vaya, non exagere. Ti vas aprobando, pero non sabes o que sacar un 7.
Sí, bonita, que outro día collinche o caderno e non había quen o entendese. Bueno, por certo, estaba che de notiñas de Luis Anxo. E quen che do Luis Anxo? ¡Chismosa! ¿Qué vos pasa así a todos? É posible que non se sedes quen de manter unha conversa civilizada? Penso que o mellor será deixalo por hoxe. Non, Total, xa nos fixemos unidade as vosas posibilidades de cocido. Non, por favor, será todo de broma. Xa, pero que estás a facendo tarde. E se queremos practicar con todos, non podemos alongar máis con vos. Xa non daba ler o anuncio, pois volvemos que díaxemos na sala. Veña, hasta logo. A ver, imos facer algo semellante como los tres. Onde está o que tiña presa? Por aí o tes, concentradísimo, En fin, este sempre fallo mesmo. Mellor será que siga meditando e platiquedes un pouco vos. improvisamos unha situación cotidiana. Non. Mellor para cambiar de exercicio e non aburdirnos, imos probar outra cosa. A ver, eu digo unha palabra e a ti respondes coa primeira que se te acorda. E logo ti respondes con a primeira que se te acorda a ti. É un xogo de agilidade mental e a de que facerse moi así. Hai que ver todo o que se aprende do argentino. Xa ves, ben, empezamos. Estudar. Escola. Examen. Notas. Castigo. Será mellor empezar con outra palabra. Por exemplo, representación. Ensayar. Actuar. Bailar. Música. Descanso. Cita. Sempre. Diversión. Sábado. Película. Actriz. Presumida. Pedante. Ridícula. Insoportable. Marca. Pasamos tempo voando. Pero non estaba na iglesia toda a tarde? Os máis novos, os máis vellos sí, pero nós ainda nos quedamos atrás. En fin, que íamos a hacer? Continuaremos en outro momento. Pero por nos estuvo moi ben. Xa nos avisaremos os ensaios. Agora, agora. Pois mira, parece que desgustou. A verdade é que sí. O que pasa é que tenemos que ir pensando nunha obra baseada neste tipo de cousas. Porque o que é texto recordas todo do outro día. Estes eran os novos. Agora veñen os que xa fixeron teatro e pode que a cousa non sea distinta. Xa distinta. Pois alos xa te entendes ti con eles. E ti? Eu volvo así. Claro, claro. Como sabes que son de armas tomar, en casqueta dos mos a mí. Ti que eras ou se nos lo cheque. En fin, bueno. Hola mozos, estamos dixendo que chegarades para empezar. Temos preparados un exercicios aos que dedicaremos un tempo para ir tentando motores. Non será parvada que fixeches os novos, que xa lo contrario. Non, nada diso. Nada diso. Ni moito menos. Iso, ni moito menos. Pois, eles saliron moi contentos porque non teñen experiencia e nós queremos empezar xa. Claro, por suposto. Despois das cosas do día pensamos nos exercicios que poden ser moi beneficiosos. Anda, Tina, diga ti. Ben, veredes ben. Si vos soistes falar de Stanislavski? ¿Qué? Stanislavski, un travesti moi famoso, inculta. Imos deixarnos en teoría. Empezamos co exercicio. Por mí. Vale, a ver. Tedes que relaxarvos e concentrarvos. Empezaremos dicindo a palabra amor coa maior emoción posible. Un por un, terá que superar o tono anterior. Amor. Amor, Amor. amor, Amor. amor. Amor, arcoíris, unicornio. Moi ben. Ben, agora tentaremos o mesmo, pero con outra palabra. Repetid despois de mí. Pen. Pene. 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 Ah, sí. Pene! ¡Qué parvada! Que bobada! Que paletada. Isto é unha parvada, unha bobada e unha parvada. Dende logo neste plan comigo non procedes. Pero se o fixetes moi ben, como exercicio de desinhibición moi interesante. Non, Tina, nos queremos facer un papel en serio e resultar unha obra interesante. Claro, queremos que nos den nuestros papeles para empezar canto antes. Ese pode ser longo mellor, porque eu, o protagonista, ou nada. Claro, pois eu tamén quero ser protagonista. Eu tamén. Eu. Todos queremos ser protagonistas! Pero, a ver, parece absurdo. Donde saquei unha obra con tantos protagonistas? Como non queredes facer os mandamentos, e aínda así, faltaríame algún lanceiro. Seguro que ninguén quere facer de lanceiro. Lanceira! Eu! Chamoume Lanceira! Eu! De Lanceira! Bonita, eu aínda non te chamei nada. Acabouse! Borrame de teatro! Adeus! Adeus. Adeus.
Imos organizar isto un pouco. Ben, nós temos moitas ganas de facer teatro, pero o que de verdade queremos é que nos dades un papel e comezar canto antes, porque o tempo é loco. Sí, e ir pensando no noso personaxe para preparar o noso modeliño. Pois a mí gustaríame ser D'Artagnan. Todos para un e un para todos. Eu sempre quise ser Cleopatra. Pois eu sempre quixen ser un pirata. Empezamos xa. Pero, vos crees que isto é Hollywood ou algo así? Estamos falando de teatro. En siquiera citastes a un Hamlet, a un Sismundo, a un Don Juan. Ei, que eu non vou sair con a cabeira e cadeas. Pero a ver, como pode ser que só pensades no vestiario? Hai que recoñecer que o papel podémoslo facer moi ben, pero comprende o Miguel, o modeliño é moi importante. Paciencia, Miguel. Todo é cuestión de elegir unha obra, cargar con baúl dos disfraces e repartilos entre a compañía. Como nos tempos de Molière. Molière? Molière? Molière! Ese non é o dos tres que teño. Pero sí poderíamos facer unha obra de Molière. Teatro oculto, divertido, con moitas personaxes. Por certo, Miguel, eu teño unha barba branca moi longa que me senta moi ben. Podería facer de Aníbal ou de... Xa veremos, se dá a semana que ven. Agora nos volve a tocar cos bailes. Veña, rapaces, que nos toca ritmo de agua. Veña.
Tartufo de Molière. O Tartufo é unha obra na que se ataca a hipocresía e os falsos devotos. Tartufo é un hipócrita que engana a un pai de familia, Orgón, para sacarlle cartos e casar coa súa filla. Todos nesa familia danse conta do engano, menos Orgón, que é un pouco parvo, e a súa nai, Madame Vernet, que pensa que é un bo partido. Veña, rapaces, imos repasar os papéis e logo ensayamos un par de escenas. Pasade e vestido vos. Orgón, o pai. Dorina, a criada. Mariana, a súa filla. Valerio, noivo de Mariana. Elmira, muller do Orgón. Dami, o fillo do Orgón. Madame Vernet, a boa. Leante o irmán de Mira. Tartufo. Ben, todos estos. Iremos preparando. A ver, esto es listo. Un poquito de presa, por favor, que no tenemos todo día. Vale, vale. A ver, preparados. Vimos ensayar a primera escena do Tartufo de Molière. Non aturo máis, marcho. Sinto que marcho na pronto. É que non aturo a tua casa. Tantas voces, tanta xente a opinar. Isto non é unha casa, é un galineiro. Non exagere, señora. Di cara, guapa, é unha impertinencia que queiras meterte en todo, opinando do divino e do humano. O certo de que... Outro, sobre que ademais es pago, fillo. E digo eu, a tua boa, como xa lle dicen, ten veces a teu pai. Es un activista que non nos vai dar máis que a despois. Paréceme que... Ai, manciña, suave, melosa, pero mercando 20 revistas diarias. A cada cal hai repercusión. Sei moi ben que as cadadiñas son tan desvergoñadas como as demais. Pero, por Deus, a que ven isto? Pois ben, a que debías dar exemplo, como daba por a tua nai. Que glorias tea. Iso sí que era feminismo. Pero agora contigo es... Es que aprender con papel. Vale. Malgastadora, vaidosa e descuidada. Malgastadora, vaidosa e descuidada. A ruina botase sobre todos nós por aceptar ideas extrañas que nada teñen que ver coa ética do noso povo. Señora, despois de todo... Despois de todo nada, quen é vostede? O irmán da muller do meu fillo. Pedíalle que non volase poñer os pés nesta casa. Sinto, son moi franca. Non me gusta gustar o que fez. Pois eso debe facer moi feliz a súa amiga Tartufo. Pois como a calquera me debe. E a que lle facer caso. E xa me está molar, que un todo que matei, ou se se quera pronunciar os amigos. Un home de ben, un hipócrita, un pedante, un arrogante que non nos deixa ni marchar. Ahora fixose nos demócrata. Demócrata. É o mesmo de sempre. Cambiou de camisa, pero non de chaqueta. Outra vez, sempre te confundes no mesmo. Cambiou de chaqueta, pero non de camisa. Ai, é certo. É que eu creo que iso da democracia desconcerta un pouco. Creo, Miguel, que ten razón. Deberíamos representar o Tartufo clásico. Ou facemos Molière ou non se fai. Pero se decidimos facelo, que se saca o texto original, o auténtico Molière. Ai, mira, chuliña. O texto original ten todos os seus valores. Xa os coñecemos, pero contamos cunha versión actualizada que é moi respectable e temos solucionado o problema. Vale, está ben. Como es moi testán, sacalo, pero... Ai, en fin, imos ensayar o diálogo de Dorina con Orgón. Os demais, por favor, retirade. A ver, Orgón, non esquezas que debes mostrar todo o respeto e amor que se entre pai e familia por papel. Preparados? Empezamos. Bo día, Dorina. Estive fora un par de días e non sube nada a casa. Todo ben? Ninguna novidade? A señora tivo onte bastante febre. A señora tivo onte bastante febre. É unha dor de cabeza atroz. E Tartufo? Tartufo tan san e tan lambido. Tartufo tan san e tan lambido. A pel clara, os beizos moi vermellos, como sempre. Pobre home. A señora tivo onte bastantes náuseas. A señora tivo onte bastantes náuseas toda a tarde. A neuralgia non a deixou nin sentar a mesa. E Tartufo? Ceuso diante dela. Ceuso diante dela. Mira, rica, eu sei moi ben o papel. O sexa, que se non calas, pecha a boca do moquete. Que barbaridade, que fumes collen algunhas en canto fa un papel importante. E por que se me apuntas a min? Ou é que coidas que son idiota? Pois agora convencionas... Está ben. Estamos encantadísimos de que te saibas tan ben o papel. Apuntando non se quería quedar. Adiante, sen máis interrupcións, por favor. E que por min non es vai a ver. A partir de agora vai vos servir de apuntador verde. Eu marcho. Ceuso diante dela. Para ser concreta, devorou mansamente un paté de
economía, cun pouco de xepuir con crema María. Despois probou os pós salud que lle trouxeran a vostede outro día e rematou a cousa cuns babaguá. Pobre home. A señora non puido dormir. A febre non a deixou nin pechar os ollos. E Tartufo? Tartufo? Veulle sono despois de cear. Dormiu como un leirón ata o día seguinte. Pobre home. Voulle contar a señora moito que se interesa a vostede pola súa saúde. Ben, agora a señora Nacho Orgón proponga o seu matrimonio con a filla con Tartufo e Xamla. Ensaiamos o que ven a continuación. Por onde empezamos? Empezamos por onde Dorina di. Como podes aguantar que teu pai? De acordo. Como podes aguantar que teu pai che propoña esta boda tola sen montar un escándalo? Meu pai ten unha autoridade tan grande que nunca na miña vida foi quen de llevarle a contraria. Perfectamente clásico. Pero agora pensemos un pouco. Valerio, quérete. Agora contéstame ti clariño. A ti, Valerio, gustache ou non che gusta? Non sexas injusta comigo, Dorina. Sabes que o quero con toda a miña alma. Esas son palabras o que non sei se o dis de verdade. De verdade da boa. Que tendes de verdade moitas ganas de casar? Claro que sí. Entón, que pensas desta boda que sacou teu pai da manga? Mariana, van de tartufar de arriba abaixo. Xúrate que me mato, Dorina, se me parece, mátome. Xa se apañará, non sei como, pero xa se apañará. ¿Qué pasa contigo, Charles? ¿Qué pasa contigo, Charles? Dende logo fixemos moi bien escollendo esta versión. Que divertida. Silencio, por favor, non ides facer o grande esforzo, que de verdade. ¿Qué pasa contigo, Charles? Acabo de dar unha nova desas que só se poden creer despois de darlle voltas e ben voltas. Que nova? Así que vas casar con ese fantasma de Tartufo. O certo que meu pai me fixa a proposta. O cargo teu pai, abríame... Agora cambiou de criterio. Esa boda acaba de poñerma el mesmo. Ou sexa que se lavou o cerebro, en serio, non, neno? Moi en serio. Quere que case con Tartufo. E ti, con quen queres casar, Chelín? Non o sei. Entón, bueno, pésache o percado. Non sei. Entón un respeto, Ti que me aconsellas? Eu, que te enredes con Tartufo, clarísimamente. Ese é o teu consello, sincero. Naturato. De verdade? Home, claro, ese non ten unha oportunidade boísima, neno, O leste de ben en tanto te mire. Se é que te mira, non creo que debas desprezalo, porque os tartufos están subindo. Moi ben, consello aceptado. Bueno, pero marcha pronto, tía, que non creo que che guste moito o traballo, tampouco. O mesmo que a ti che gustou aconsellarme. Vale. Ou sexa, ningún. Non ves que a min encántame campar con isto de axudarche, neno? Pero onde van este par de idiotas? É que é todo ese conto de que eu era o amor da tua primavera e que tiña a única comisura de beizos que te gustaba. Que ben falas. Home, que eu teño as vértebras no seu sitio, é que ti naste de plástico. É que me cago en tal. Bueno. A ver, que tens que liarte con Tartufo, parece a min, porque mira, hai unha oportunidade boísima, rapaz. Pois eu penso que eu só te quero a ti. Mira, marcha, que meu pai outro día díxome que cando alguén que nos quixo moito se volve inimigo noso, o mellor é poñer unha ponte de prata para que marche o máis longe posible, neno, Que meu pai é un pasote. Falas cada vez mellor, tens que dicir unhas cousas moi bonitas. Home, claro. Está ben, vale. Temos que insistir na parte de desenmascarar a Tartufo, que resultou moi frouxa o último día. A que parte te refires? Ao momento no cordón, abostado debaixo da mesa, ve como Tartufo tenta seducir a súa muller. É difícil. Fixéstelo a metro e medio de distancia e iso non resulta crible. Que pasa? Non hai mesa, non. Así, verdad. Non hai mesa. No. A ver. Non fai falta que despegues a mesa, agáchate e caracteriza. Mira, coñe iso, e como se ninguén te viste, ti agáchate. A ver, veña, non perdamos máis tempo. Preparados? Preparadísimos. Estás axudado. Pode ser.
Nin Ikea, Escolta, este é un asunto bastante delicado, así que tens que aguantarse e escandalizar. Vou facer e dicir todo o que a min me parece acertado para desenmascarar a un hipócrita. Non sei a onde terá que chegar a miña coquetería e descaro, pero eso comprobaremos. Quería vostede falar comigo? Sí, pero a soas, é un segredo dos dous. Pecha a porta e mire antes, non vai haber alguén por aí. Non comprendo. En un momento estivo vostede tan dura e seca. Tan listo, tan sabio, tan viaxado, tan... Querido Tartufo, é que non coñece vostede as mulleres? Estamos entendendo unha boca tan pequena que é fácil de decir. Que gusto de oír así falar a unha boca tan bonita. Estou coberto de meno, borracho de alegría, feliz. Escoitarche que eu che gusto a ti é unha pura delicia. As mans quedas, amigo meu, que non sei defenderme. Tranquilidade, tranquilidade. Alto. Como que tranquilidade? Non ves que estás respirando tan tranquilamente? A ver, por favor, volver a intentar. Home, eu... E máis alto, por favor. Que está cortado. Non se sostime, rapaz. O teatro é o teatro. Oh ceos, que situación. Por favor, intentade, oh. Seguide un pouco máis alto, veña. Vou verse facendo máis rocambolesco que sei. Iso, é actitude rocambolesca. Claro, rocambolesco. Eu creo que facendo máis rocambolesco non vos iría mal. Ois, que significa rocambolesco? Que sei. Ai, por favor, facede como que irades, pero seguide ou vais a nos facer de noite aquí. Seguimos en... Oi, mira. Oi, Manuel. Elmira, se eu che gusto a ti, como ti me gustas a mí, con iso chega. Imos, maciza. Está claro que non hai maneira. Fíxate en mí, e verás como se fai. Oi, mira, se gusta a ti, como ti me gustas a mí, con iso chega. Imos, maciza. Caralho! Isto non lle vai gustar nada ao meu pai. Será mellor que o día de escena traguemos estas oiras para non ferir a sensibilidade do espectador. Ben, xa veremos, pero por favor, continuad, que se nos van dar nos asuma. Non te preocupes, o tebor está no limbo. No, mira, sale mira antes. Que che dicía? Eu moro de disgusto. É un miserable, un canalla. Ai, disculpade a interrupción. Bueno, como vai a obra? Vai bastante. Estamos haciendo ensayo xeral. Iso é normal. O ensaio xeral sempre un desastre. E tenemos avisado que non traeades as mascotas con vos. Xa, bueno, Vale. En realidad estou aquí porque teño un recadillo para darvos, que igual vos afecta. Acaban de comunicar da Escola Oficial de Idiomas que o exame o vindeiro xoves, o día da estrea. Non será verdade? Sí. Eu teño nome que examinar, Non máis se ten que examinar. Como? Pero non podemos suspender a función. E o único día que temos libro para Nico e xa están repartidas as invitacións. Que facemos? Pois terá que sustituílo alguén. Se queréis ou eu. No, por favor. Non fai falta. A ver, ten que ser alguén que estivese en todos os ensaios, que se saiba ben o papel. No, que somos dir. No, me estades todo! ¡Todo!
a estrea da obra. É a primeira vez que os actores se enfrontan ao público. Non é o mesmo ensaiar que sair á escena. Os nervios poden traicionarnos en calquera momento e hai que ser moi valente para actuar diante dun público. Será unha amiga que ven a mediar, aunque non sei que cara poñerle. Boa cara. E se propón unha cousa xusta, acepta. O meu máis cordial saúdo, cabaleiro. Perdone que me disculpe, non sei cal é o seu nome. Ana, chamo. O meu apelido real. Son alguacil do xulgado e veño a facerlle a vostede unha notificación. O
O meu apelido é Leal. Son alguacil do xulgado e veño a facerlle a vostede unha notificación. Que ven vostede a... Desalosar a vostede a toda a súa familia, claro. A desalosar a vostede a toda a súa familia, claro. Salosarme a mí, botarme a mí da miña casa. A vostede, claro. A quen vai ser? A vostede, claro. A quen vai ser? Ah, xa está. E o seu nome como todas as súas cousas que tiña. E non hai nada máis que chetar. Filla que xa non me asustaría máis, pero este raposeiro... Ben, sí, pero aquí trátase de... Da justiza, señor, da justiza. ¡La justicia, señor! ¡La justicia! Da justiza, señor, da justiza. Señor alguacil, sinto unhas ganas casi irresistibles de lle dar con unha estaca na cabeza. E o seu fillo, señor? Iso seña moi ben. E o seu fillo, señor? Pois dígalle que cara o disolvo. Hai algo peor no mundo que botar unha familia da súa propia casa. Darelle un trago. Teñen vostede esta mañá. Iso sí, terán que entregar as chaves onde tenéis a dormir. Porque a partir das 10 da mañá non pode quedar ningún mulle aquí. Fagamos unha fronte contra ele. Ten vostede unha pinta, señor alguacil, que é unha maravilla para darlle 4 golpes de entrada. Seguramente, filla, seguramente. Pero por iso vais a caldeiro, que nesta época tamén se prestan as mulleres. Señor alguacil, ya hace usted esa notificación e dis que dunha vez. Sí, adeus, ata logo. Que barbas son, que barbas. Que tal, como quedou? ¿Cómo quedó? ¿Cómo quedó? Se sentado me llamando. Pois estivo moi gracioso. Mira, no sé. Que, mamá, viches que canalla traidor? Sí, fillos, callo das nubes e pendo a cabeza. Pero, que se pode facer, meu Deus? Que se pode facer? Pero, que se pode facer, meu Deus? Que se pode facer? Que non sei, que dicen que non sei. Pero, que se pode facer, meu Deus? Que se pode facer? Ai, que non sei, vale, que bochorno. Ui. Que pasa? Rápido, dalle ya, a ver se reanima. Todavía no se puede salvar. Que salga Valerio. Vamos, Valerio. Valerio, sí. De verdad, bueno, pues a la voz. Espera, espera. Falta esta camisa. Vamos. Camisa. Espera. ¡Es mi gorro! ¡Es mi gorro! ¡Mi gorro! ¡Punero! ¡Menudo percal! Isto é moi grave, porque o tartufo ese está enredando un punero. Porque será moi casta, Podemos. Todo o que sea, pero... Ese aparece co poli aquí... Iso dá moito medo, neno, Moito medo. Porque, ademais, imagina que colle e te deixa aí alguna cousa ilegal e ven a policía completamente out, neno, completamente out. Sei que entendín algo desta extraña linguaxe que Tartufo quere te ver no cárcel canto antes. Ese home que me quiere matar. Neno! Vaya movida, A ver, tampouco é iso, Tampouco é iso, porque eu teño aí o coche creado, sí, no parking, porque en Pontevedra non se pode marcar. Bueno, collemos pola Nacional de Vigo e adeus a Fantasma ese. Grazas, Valerio. Grazas a todos. Pero non. Eu non fixe nada teño que tener. Falarei con policía e arreglarei no acto. Sí. Puro macho de Tijuana. Na Coruña non sigue. El tequila. Empresa, queda entendido, no me la ley. ¡Pinche pendejo! ¡Esto es como congelado, ¿verdad? O deber. Y nin conseguirás pasarme do camiño correcto. Esquece que mos debes todo. Os bens que ousas botarme dos bens que posuo. Non esquecín nada. Dixen a policía que, en defensa da Constitución, da orde xurídica e da paz social, sacrificaría todo. Amigos, pais, nais, irmáns. Sacrificaríame eu mesmo, se fose necesario. Farsante, huevón. A verdade é que o mestre de elocuencia, pago que paga, presentado dun xeito que... Señor comisario, por favor, verán demasiado. Que voces tan feas. Cumpra coa orde de detención que teño. Sí, xa está.
Digo que éramos preparados para ustedes. ¿Pero qué está diciendo ustedes? Que seguimos, venga. ¿Pero por qué me detiene a mí? Pero... Por favor, se ha distraído público. Bueno, pero ¿qué tenemos aquí? Vaya. Se ve que hemos tenido algunos pequeños problemas, ¿no? Un pequeño parón, pero... Oye, ¡Bajo menos gato! Quen trouxo ao gato? sabemos que ha sido uno de vosotros, así que tampoco... Non, seguro que foi el. Non, eu non trouxe o gato. Seguro que foches ti. Non. Eu non trouxe o gato. Non? Que non? Como non? No. Bueno, ya. Sí, vale. A culpa é túa. Non. Sí. Non. Bueno, non me cambies, ¿sabes? Bueno, entonces, van dos y se cae el del medio, ¿no? El típico chiste que cuentas. Rapaces, Non é o momento. de verdade é que non podemos continuar. Se comedes para facer o papel. Se parece. Se volven o papel porque se necesarios, pero eres como echar una mano. Tranquila, todo bien. Pero, non, é que non é só o policía. Para Ferrer tamén está moi desmoralizada e non quere continuar. Miguel, se queres se podría facer. Con esa persona que ia aprender os papeles de todos. Además, se le das besos na man. Iso nada, guapa. O meu papel pago eu. Para iso aprendí. Pois antes que facer os cálculos que viñeron vernos, máis pan inventar o que falla. Calquera cousa entre se tirar a toalla. Así se fala. Seguro, estou moi seguro de que podedes improvisar un maravilloso final. ¿Preparado? ¡Sí! ¡Somos actores ou huevones! Oh, parece que se está... Perdonad las disculpas. Pero ¿por qué me detiene a mí? Explicará Josué, pero puedo adiantar algo. Primero, por falsante, despois por pesado, finalmente, por tartufo. Ilusos, o xuiz é meu pai. Como que eu me vai explicar o xuiz? Ademais, prometille ao meu pai que deixaría esta maravillosa casa. E ademais, o cuarto máis grande. Ilusos. Pareceme que terei que comenzar a buscar outro emprego. A non ser que... E agora a xogada saímos fatal. Oh, Tartufo, que labia, que astucia, que home. Tartufo, o meu Tartufo. Onde a ti quedarei, dona desta casa e de todas as riquezas da familia. Dona para sempre de todo. Tartufo, je t'aime. Dorina, repetí Dorina, que temo. Iso sí que dar un bo braguetazo. Rapaza, non sexas basta. Non me parece a expresión máis necesitada para unha moquiña a túa condición. Claro que o noivo chulo que tes non me extraña nada. Veña, liscados dous a miña vista, fora de aquí. Xoiches, Valerio, botáronnos. Imos! Imos, que se non me van a cobrar por. O que me faltaba, unha filla minxito braguetazo. Que palabra máis ordinaria. A verdade, señor, que a palabra da súa filla non é a máis apropiada. O que eu dei é máis concretamente un tartufazo. Estas criadas sempre foron moi lagartas. Bonita maneira de ascender. Descarada. Eu, unha señora, bésome na rúa. Ve, sen un can, nin un franco. Vostedes perdoen, non precisarán unha ama de chaves ou algo así. Eu teño unha gran capacidade organizativa e coñezo a casa a perfección. Moi boa idea. Pareceme correcto. Contratada. Interésame ter unha aliada nesta casa, co fin de que me avise de calquera cousa que intenten contra mí. Ademais... E agora, todos vostedes, me sigo con Madame Elmira, fora de aquí! ¡Pinche pendejo! ¡Ruxa! ¡Perdeiros! Dorin, repetir Dorin, pequena, que te... Oh, Tartufo, mon chéri, je t'aime. Sabemos improvisar. Outra cousa non, pero improvisar...
levantase a cabeza. Moliera que esa cabeza quedaría encantada. Ah, pero ¿qué parece enfrente? Este enfrente, pero si no sabe ni canemos. Qué gracioso. Anda, ayuda, que los decorados pueden servir para todo. A próxima, bien, pero todas. No, a próxima, un xefe. No, a próxima unha de Varela Puxán, o de Álvaro Cuqueiro, o de Lope, o Calderón. Sí, con honor, amor, así. Ay, cuidado, casi me sacas un bollo. E por que non propodes unha obra máis posmoderna? Sobes con calca? Que alucino, que tíos? Bueno, atado. Venga. Miña, filliña, que mal trago pasei. Pero non viches que éxito. Non, isto non foi un éxito, nin Molière, nin nada. A ver, fixérono de maravilla. Que capacidade de improvisación, que soltura, que acentos. Iso era verdadeiramente importante. Recordas unha frase que ti mesmo dixetes fai uns minutos. Paga a pena seguir. Sí, pero bueno, se Molière levantase a cabeza. Miguel, esquécete de Molière. Pero como vou esquecerse hoxe aquí a tarde neste mesmo Paraninfo o noso grupo de teatro vai facer outra obra de Molière, O enfermo imaginario, coa colaboración de Hugo Andrade, e que non podemos esquecer a Molière. Ademais é moi gracioso, máis que esta. Aquí a xoito. Aquí a xoito. Bueno, DJ, dalle o play, Qué bueno. Stay alive.
llamarlo, una entrega de bandas de finalización de segundo de bachillerato. Y nos va a entregar a todos los que se van a ir, que han estado con nosotros en teatro, y ya el año que viene estaréis en otros sitios, en otras ciudades. Y entonces, bueno, hace 50 años o más que en el instituto, no estábamos aquí, sino que estábamos donde estaba el Valle Inclán, pero en este instituto se celebraban también obras de teatro. Hicimos El sueño de una noche de verano, hicimos Un gentilhombre, es decir, que yo ahora con el teatro desde el año pasado, pues me he reincorporado, aunque ya no tengo edad para estar trabajando, a pesar de que la profesora me ofreció, pero yo en ese momento cuando fui consciente y dije que ya tenía que retirarme, y por eso ya me jubilo, ya lo sabéis. A pensar en representar lo que vais a ver, la obra que vais a ver esta tarde, me ofreció un papel. Y entonces yo ahí no tuve vamos para hacerlo. Y me acordé, mis alumnos de primer de bachillerato estaban leyendo El Quijote. Y entonces hay un momento en que El Quijote ya va volviendo, podemos decir, a recobrar la cordura, y se encuentra con unos bandidos que son la realidad, robaban para dar, y entonces Don Quijote queda encogidito. Vemos ya viendo que a Don Quijote la realidad le va venciendo. Y yo esos días me acordé de eso. Y dije, María Elena, después de avisar todos los años, durante 3 años que me marchaba, porque no creáis que la cosa fue así, no es tiempo, entonces ya dije, yo como Don Quijote, no espero a la muerte, espero a ir con los grupos de teatro de la tercera edad. Apoyado al teatro, lo ha apoyado desde el primer momento, es la primera fan, pero que es... Y de verdad quiero decir en público que estoy muy agradecida por todo lo que has hecho. Es la primera que viene y bueno, nos hace publicidad y todo propaganda. Yo dije que desde la primera obra que lo habían hecho muy bien, porque yo cuando estaba como espectadora me estaba identificando con ellos. Es decir, que cumplían el papel. El teatro es escuela de vida. Y las actividades estas que decimos extraescolares son extraescolares porque no tienen lugar dentro del ámbito, podemos decir, del horario, pero son mucho más formativas que el sujeto y predicado, que los libros. Pero estamos nombrando a los que se van a ir de segundo de bachillerato. María Elena, ven, que eres la que me va. Mira, tienen puestos los nombres. Aplauso, por favor. Viene... Os vamos a echar mucho de menos, muchísimo. Bien. Esto es como una entrega de orlas, pero esta vez de teatro.
es solo nuestra obra, es decir, hay mucha gente por detrás que está haciendo mucho por todo esto. Esos carteles y esos programas de mano tan preciosos los ha hecho Charo. Charo, por favor, esto es para ti. Admirad los carteles, por favor, y los programas de mano que siempre está dispuesta. Gracias a todos los que hacen las fotos, el vídeo, los que nos ayudan en el montaje, de verdad, hay muchísimos profesores que están siempre ayudando. Gracias de verdad. Vale, y ahora creo